Son representantes do sector forestal da Mariña na reunión que mantiveron co presidente da Deputación para coñecer de primeira man o programa Fórmate en Verde, destinado aos sectores estratégicos do sector primario. Beneficiaránse 900 persoas cun claro obxectivo. Creo que de aí surdirán empresarios e xente a que vai destinada a todos estes cursos, que son mozos, estudiantes, desempregados, autónomos que queren recibir unha formación especializada, e aí recibirán esas 1000 persoas esa formación de primer nivel que permitirá generar novas empresas. No caso do sector forestal, o lugar non foi elexido ao azar. Na Mariña concéntrase o 30% das empresas lucenses dedicadas ao mundo da madeira. En esta comarca centrarase a formación na xestión sostible dos montes. Sí, é boa cousa porque ahora mesmo a madeira é o único que se está movendo na Mariña. É unha fonte de ingresos para moitas familias que non teñen outros ingresos. É unha cadena, hai que plantar, hai que limpiar, despois hai que cortar, son puestos de traballo que fan falta. E que potenciar unha xestión forestal sostible, ademais de riqueza, garante o respeto ao medio ambiente. Porque podías aproveitar, por exemplo, a biomasa, podías sacar moito proveito de biomasa. Se no norte se impartirán as accións relacionadas co eido forestal, na zona centro da provincia serán as de gandeiría ecolóxica e no sur as de agricultura. O programa conta cun 1.000.000 de euros, dos que 80% se financiarán co fondos europeos do Lugo 2. Os interesados teñen desde hoxe toda a información na páxina web da Deputación. A inscripción abrirase na semana do 25 de febreiro e os cursos, que serán totalmente gratuitos, comenzarán en marzo.